Hubo un total de 190 participantes de toda a comunidade galega, Asturias, Castela e León, País Vasco, e tamén tuvemos concretamente un participante de Ceuta. O sea que o éxito foi rotundo en canto a participantes, porque o máximo que nos permiten son 200. O gañador foi o salmantino Don Orimber Eladio Jiménez, unha figura no ciclismo, un ex-profesional que correu en Banesto, que para nós tamén é un orgullo que xente como él veña a participar a esta nosa proba, non? A categoría Máster é a categoría que vai desde os 30 anos en adiante hasta o que se queira. Nos concretamente tiñamos só a categoría Máster 30, Máster 40 e Máster 50-60, digamos, xa son as categorías máis veteranas. E como digo, é unha proba federada de ciclismo en carretera, donde compiten en diversas etapas. Concretamente, nós tuvemos dúas etapas de 75 km e unha contrarreloj de 8 km. O cal as clasificacións obtéñense dos tempos obtidos en cada etapa e dai sale o gañador. O club ciclista é o papel primordial, non? Sin eles, sin a xente do club ciclista, sin todos os compañeiros que están involucrados nesta organización desta volta, pois sería imposible organizala, non? É unha volta de moitas horas de traballo, de dedicación, non xa só neste fin de semana, non? Vimos todos os componentes de fai máis de 3 meses, pois entre papeleo, falar con institucións, Garda Civil, en fin, un montón de traballo que levamos máis de 3 meses preparando esta volta para que ao final tuvera o éxito que tuvo, non? Un éxito rotundo en canto a participación, organización e expectación, non? Os espectadores tamén estiveron aí a pé de carretera para ver pasar os ciclistas e aplaudilos. Como a nós nos gusta que se organicen carreiras e ir a correr a outros compañeros de equipos, non só en Galicia, fora de Galicia, noutras comunidades, tamén en Portugal, temos ir corrido, entonces, pues bueno, tamén nos gusta que, o dito, como outros organizan, pues nós tamén nos vemos en esa institutura de tamén organizar algo, non só é... Empezamos por aí, por unha carreira dun día, pero ao cabo da terceira edición dese Gran Premio Ribeira Sacra, quixemos dar un paso máis. O Club Ciclista Santadino xa naceu o primeiro que hubo, a organización do meu pai en paz descanse, de Lolo en paz descanse, de moita xente, xa farai máis de 25 anos que oficiaba o Club Ciclista Santadino, pero bueno, por cuestións burocráticas de tempo da xente de antes, pois hubo uns anos un impás, non? Cerrouse esa cousa, pero bueno, fai 10 anos, un grupo de xente, entre eles eu, pois decidimos impulsar de novo, non? O deporte da bicicleta enchantada. O ciclismo, en canto a competición, non é que sexamos moitas licencias competitivas. Si hai boa saúde de ciclismo, pero en canto máis en plan cicloturismo, non? En plan máis deporte, paseo, salidas de BTT, salidas de carretera, pero máis en plan cicloturismo. A competición, ao final, somos 4 locos, porque conleva moito sacrificio. A competición, a verdade, é que conleva moitas horas de entrenamento, cuidarse a alimentación e demais.
problema da convivencia carretera é un problema difícil, non? Porque ben sabemos, hai conductores moi bons que respetan e contribuyen que todo salga ben, hai ciclistas moi malos, non? Que por culpa de algúns pagamos os demais. Entonces a convivencia é difícil, é unha cousa que entre todos temos que intentar. Está claro que o máis débil sempre é o ciclista. Cando encontremos na carretera, nós temos que respetar as normas de circulación, evidentemente, intentamos respetalas, pero que eles que pensen que esa separación a nós é vital, non? Esa separación dese metro e medio, pois é a cousa máis importante para nós. Agradecerlles a paciencia que a veces en carreteras secundarias e cousas que sí que somos, non un estorbo, somos un vehículo na carretera, pero que sí interrumpimos un pouco esa circulación. Agradecerles esa paciencia e nada, a convivencia ten que ser entre todos.